Digo perplexa e seguro que antes de vir aquí consultados os operadores xurídicos, pois a verdade que abraiados, non? Porque mire que hai demandas en materia de xustiza, demandas de persoal, demandas de medios materiais, de profesionais para abranguer todos os casos de corrupción que hai no noso país. Mira que están pedindo, por exemplo, fiscalías especializadas anticorrupción, mire que están pedindo pois a implantación da oficina xudicial, mire que están pedindo infraestructuras xudiciais que nos arquivos, nos expurgos, mire que están pedindo cousas sustanciais en prácticamente todos os partidos xudiciais do noso país, e resulta que a prioridade do Partido Popular é traernos aquí, vou non dicir con cariño, unha iniciativa de impulso. Neste caso, señora Prado, a propia iniciativa fala de efectivamente materia de impulso. Supoñemos que si vostede trae isto aquí e que a Xunta de Galicia non está a facer absolutamente nada, e supoñémolo porque hai escaso tempo que vostede trouxo esta iniciativa, igual que as isocronas do señor Rueda, pois en reiteradas ocasións á comisión. Por tanto, balance do goberno por parte da voceira de Xustiza do Partido Popular, efectivamente, balance negativo. Si vostede ten que traer isto aquí, señora Prado, é que estamos moi mal. Efectivamente, os números son claros. Polo de agora temos 45 partidos xudiciais e o balance que temos en un sexenio de goberno e con maioría absoluta, non co caos das mareas, que inestabilidades esas que lle teñen tanto medo o Partido Popular, pois o balance é moi negativo, señora Prado. E claro, efectivamente, nos, a verdade, iniciativa de impulso, estupendo, insistimos, entendemos que isto é unha brincadeira. Teñen maioría absoluta, teñen orzamentos, teñen unha execución orzamentaria absolutamente ineficiente, teñen unha planificación de xustiza que poden facer o que lles dé a gana, e resulta que ten que vir vostede aquí para que sigamos traballando nesta materia que efectivamente o Grupo Alternativa Galega de Esquerda, igual que todos os grupos políticos, igual que a xente de ben, defende, e que é interesante. Claro, todo está escrito, efectivamente, vostede citou a directiva 852, claro, efectivamente, señora Prado, si xa sabemos o que hai que facer, a cuestión é poñelo en marcha. E efectivamente, nos concordamos coas emendas que se teñen presentado, que claro que hai que dotar de medios materiais, de orzamentos e de espacios que, digamos, neutralicen tamén os conflictos persoais, pois claro que sí, na prestación dun servicio vital e fundamental. E claro que concordamos que, segundo a memoria xudicial que temos, é o as propias recomendacións da última memoria do fiscal superior xefe Saínto, señor Varela, pois claro, o 54% dos conflictos de parella que se someteron a estas consideracións, claro que no 54% acadaron un acordo, se sabemos que funciona. A cuestión é que o que teñen que facer vostedes, que hai 45 partidos xudiciais, poñanse os manguitos, poñanse a traballar e fagan realidade o que está pedindo a cidadanía de ben. E sobre todo, señora Prado, porque claro que hai un proceso de socialización importante nos conflictos de parella, e claro que estes servicios neutros e de mediación poden servir para unha aprendizaxe sociolóxica colectiva moi interesante, e sobre todo a bagaxe, as memorias que hai respecto do traballo que se ten efectuado, pois ás veces a propia sintonía que hai por profesionais na mediación incorporan elementos que no ámbito xudicial que vostede coñece ben son alleos ou son pouco humanos, se se me permite a expresión. É dicir, cuestións fundamentais nos convenios reguladores de calquera tipo dunha relación de parella que teñamos, sabe vostede que son bastante conservadores, e ás veces o propio mecanismo da mediación de que as parellas falen a traverso de profesionais, pois efectivamente as realidades son demasiado heteroxeñas, pois quizáis pois porque os membros da parella teñen xornadas complexas, un traballa pola noite, outra traballa parcialmente, bueno, cuestións que son bastante humanas e bastante reais, como sabe vostede, nos conflictos de parella, pois ás veces a mediación incorpora esos elementos que son orixe de moitísimas distorsións, e que ás veces, claro, que non se teñen en conta nos propios muros da xustiza. Pero claro, insisto, vir aquí a dicirnos, isto sí, eu digo de broma na comisión, isto é unha iniciativa de impulso, e efectivamente, señora Prado, é unha iniciativa de impulso que pon de relieve que o goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia está suspenso.